local, televisión de Cerceda. Que tal, saudos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de Benres, día 1º do mes de outubro. Hoxe lles falamos, como tamén facemos habitualmente, dos datos COVID en Cerceda seguimos con cero casos, igual que na xornada de onte, esperemos que se manteña así. Tamén falaremos do pleno que tivo lugar onte, un pleno ordinario que repasaremos aquí, e que poderán seguir, se desexan, eh, o remate deste informativo na súa integridade ou senón tamén a través de internet en rtvcerceda.com O aula de informática de Cerceda sigue ainda tendo cursos de informática para nenos, algúns vacantes Deso falaremos de que tamén eh, hoxe comenzan as actividades culturais e deportivas algúnas delas que lle correspondía xa comenzar hoxe Benres eh, De, de eso, escoitaremos o que nos decía a Concellera de Cultura, eh, en este caso Cristina Capelán, que falaba onte con nos. Tamén falaremos da limpeza de residuos na ribeira do río Biocalvo, da ITV Agrícola, que se pode pasar aquí en Cerceda estes días, E tamén aínda hai plazas para renovar o DNI en Cerceda neste mes de octubro. Lembramos esa campaña solidaria para a recollida de fondos para o Cabildo da Palma, en Canarias, e remataremos co tempo, porque as previsións para a xornada de mañán son de tempo chubioso, incluso pola tarde-noite as precipitacións poderían ser intensas. Por segundo día seguimos sin casos positivos aquí no noso Concello, en Cerceda. Decir que é eh, unha gran noticia porque facía tempo que en Cerceda non había ningún caso de coronavirus. Pois pues así estamos na actualidade que esperemos que se mantenha. Nas últimas 24 horas en Galicia houve un lixero repunte, houve 41 persoas infectadas en toda Galicia, onte había 23, oxe 41 persoas infectadas en toda Galicia, o que nos leva a ver que aínda sigue existindo a posibilidade de contaxarse. Nas últimas 24 horas falece, non faleceu ninguén en Galicia e na presión hospitalaria hoxe hai 14, igual que onte, ingresados en planta no CHOAC e 5 se atopan como críticos na UCI nos concellos do arredor, tampouco poucas variedades. A cidade da Coruña aumentou nun caso de onte para hoxe e 57%. Culleredo manténse neses cinco casos, Carballo manténse en oito casos, ou igual que Laracha en tres casos, mentras que Ordes, a semella que estaba en cero casos, se pode ser que haxa algún caso positivo, eh, porque si se reflexa na página do Sergas, pero non sabemos cantos, pero si que volve a ter algún caso positivo. Carral se mantén con cero e Tordolla tamén. E a partir deste sábado entran en vigor os novos aforos para os eventos deportivos que permiten que os estadios de fútbol, os campos de fútbol, poden chegar ao 100% da súa capacidade. Cousa distinta son, por exemplo, os pabellóns, donde só se permite un aforo do 80%. No cine se elimina a exixencia de guardar un asiento de separación entre non convivintes, eso sí, se mantén o que está prohibido comer e beber no cine ou usar, eh, hai, é obligatorio usar mascarilla en todo momento, así como garantizar unha adecuada ventilación. O límite de reunión se mantén na hostelería en 8 persoas por mesa, no interior e no exterior en 15 persoas. Esos son os datos a día de hoxe do COVID que, como poden comprobar, está mellorando claramente. Cambiamos de tema. Onte xoves tivo lugar unha sesión plenaria de carácter ordinaria no Concello de Cerceda, unha sesión ordinaria na que estivo presente toda a corporación, é dicir os eh, concelleiros do Partido Socialista en número de 7 e en número 5 o Partido Popular en número de 1 o BNG. O pleno comenzou ás 9 e 5 minutos da tarde na Casa do Concello de Cerceda e, como primeiro punto, aprobouse definitivamente os orzamentos xerais deste de ano 2021 tras desbotar unha alegación. E, lembren que o presuposto ronda os 9.989.000 euros, casi que 10 millóns de euros, é dicir que o grupo de goberno votou a favor e a oposición se abstivo. No segundo punto se aprobou por unanimidade entre todos os, eh, en este caso, concelleiros, a ordenanza reguladora da concesión de axudas o fomento da natalidade e asentamento poboacional no Concello de Cerceda por un importe de 300 euros por neno cun orzamento de ata 12.000 euros que se irían revisando xa que é experimental e eh, será progresivo segundo dixo Juan Manuel Rodríguez, o alcalde cercedense. Para a oposición, tanto Partido Popular como o BNG, a axuda é escasa e non vai a conseguir o obxectivo marcado de fixar poboación en Cerceda. Imos a escoitar eh, como transcurriu de xeito resumido este punto que lembramos foi aprobado por unanimidade. Bueno, certo é que sabemos que unha axuda nin por 3.000 nin, nin por 4.000 euros ia a xustificar o, o feito de, de ter unha crianza, pero bueno, consideramos que en todo caso é, é algo positivo e tamén contemplamos se ben acollida, subila e incluso pois, facer que sexa progresiva, porque non se incluiu ningún factor de, de progresividade neste caso. Non? as axudas serán de 300 euros por cada fillo nado adotado ou acollido. En resumo, pois, as persoas beneficiarias serán beneficiarios conxuntos os proxenitores ou adoptantes, titulares do libro da familia ou documento sustitutorio no que figura registralmente o nacemento ou adopción do menor, No caso de que no libro da familia figure un só proxenitor ou adotante, será esta única persoa beneficiaria, terá a consideración de persoa beneficiaria un só proxenitor ou adoptante que conviva con menor que motiva a axuda nos casos de nulidade, separación ou divorcio, no caso de custodia compartida só poderá ser persoa beneficiaria dun dos proxenitores ou adoptante, no caso de acollemento familiar serán persoas beneficiarias as que consten na resolución de acollemento. En ningún caso poderán ser persoas beneficiarias os proxenitores privados da patria potestada dos seus fillos e fillas ou se a tutela ou garda fora asumida por unha institución pública. En canto aos requisitos, os pais nais titores ou acolledores, ou polo menos un dos proxenitores, así como a menor dado, nado, adotado ou acollido, deberán estar empadronados no momento da solicitude no Concello de Cerceda. Os menores nados, adoptados ou acollidos, deberán inscribirse no padrón de habitantes do Concello de Cerceda. A persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello, tanto él como os menores obxeto da axuda, por un período de dous anos, dende a inscripción do menor no padrón municipal o empadroamento suporá a residencia efectiva no termo municipal de Cerceda, segundo o recollido no artigo 15 da Lei 7 barra 1985 de 2 de abril, reguladora de bases de réxime local. Esta circunstancia poderá ser comprobada en calquera momento polo Concello de Cerceda solicitando os informes oportunos. Que o menor conviva coa persoa solicitante, estar ao corrente coas obrigas tributarias coa Seguridade Social e Administración Tributaria Estatal da Comunidade Autónoma e Local, é presentar a solicitude no prazo máximo de 12 meses de do nacemento, resolución judicial de adopción ou resolución administrativa de acollemento. En resumo, pois isto sería un pouco a estrutura destas axudas. Se queren comentar algo? Nós anticipamos o voto a favor desta ordenanza que xa existen pois, en varios con concellos que non sepamos estamos a favor de dela a pesar de que creemos que é unha ordenanza minúscula 300 euros eh, en Cerceda ven habendo de media uns 25 nacementos ao ano son un importe total que pode acabar esta ordenanza de 7.500 euros anuales e tamén votamos en falta eh, nas axudas que ven concedendo o Concello, o outro día vimos unha para a adquisición de material informático, pero especialmente nesta, que é para o eh, fomento de natalidade, non vemos nada con referente a familias numerosas. Non hai ninguna axuda especial que favorezca as familias numerosas cando se pretende fomentar a natalidade con esta ordenanza. E xo antes usted, 300 euros é unha axuda moi pequena, para a nosa forma de ver. Ben, por parte do BNG, congratúlanos que por fin, desde este goberno local, pois, eh, diga nun papel por escrito que o Concello de Cerceda presentou un alto índice de envejecemento derivado da baixa natalidade e as migracións da xente nova caras áreas urbanas. Dende xa fai moitos anos o BNH xustamente, estivo e está pedindo medidas para fixar a poboación no noso Concello. Entendemos que esta é unha, unha medida paupérrima, máis ben vidas eixan todas as medidas para tentar fomentar a fixación da poboación neste Concello. Esperemos conforme dixo agora mesmo o alcalde, pois se vexan incrementadas estas cuantías económicas e moito máis tamén por o número de fillos e demais, e, en todo caso, indicarlle ao goberno local que hai que tratar de facer outras, outras medidas para xustamente fixar a poboación no termo municipal lóxicamente agradecer que estén a favor. O tope eh, desta axuda do momento como partida está calculado en 12.000 euros, máis alá de 7.500, que sen dúbida pois, pode ser unha previsión acertada. Xa dixen ao inicio que pensaba subirse esta axuda, iremos vendo tamén un pouquiño como vai evolucionando, como é recibida, como é acollida, é algo experimental e tamén, desde logo, pensamos facela progresiva e iso alude pois, o que comenta da, da familia numerosa. Non? Pois aí tiñamos era un resumo de ese punto, un pleno que continuaba. A continuación, pois se daba conta dos decretos da alcaldía e dentro do apartado de mocións houve unha presentada polo Partido Socialista a través da Concelleira de Benestar, Catrina Queijo, para declarar Cerceda zona de liberdade LGTBI, que foi aprobada por unanimidade de todos os presentes. Dentro do rogo se pregunta, o so PP solicitou máis espellos nos cruces donde haxa problemas de visibilidade. A actuacións preguntou sobre as actuacións do concello sobre a plaga de moscas que se tivo en Cerceda, sobre as obras de acceso ao colegio do Cruce, de como van a rematar e tamén a visibilidade no Cruce como está a situación actual do Plan Xeral de Ordenación Municipal, as obras da estrada da estación O Pau do Lobo, con pavimento máis alto, cas casas e sin canalización para fibra, preguntou se si iso se iba a corregir e tamén da continuidade da ampliación da pista de Covellas. Por a súa parte, o BNG tamén preguntou sobre a actuación do Concello sobre a Praga de Moscas, tamén falou sobre esas colas que houve na piscina a semana pasada para anotarse os cursiños, Tamén, cando pasarán ao Concello os terreos da Antigua Mina, preguntou sobre a situación laboral de Silvia Fraga e tamén de o plan sectorial do Xalo, das actividades a facer no Xalo ou dos contenedores queimados tamén no Xalo para a súa reposición. Tamén preguntou sobre eh, eh, que non avisaran os veciños por un rally que pasou de regularidade por o noso Concello e tamén de que a solicitaba indicacións para acceder ao lago das encrobas. Así, con isto remataba este pleno ordinario sobre as 10 da noite que, como xa saben, poderán ver o remate deste informativo na súa integridade ou, se si queren, baixo demanda en rtvcerceda.com na nosa página web. Tamén recordamos que o Aula CEMIT de Cerceda, o Aula de Informática, que se encarga de organizar cursillos diferentes tanto para adultos como para menores, organizou el vai a comenzar cursos de informática e de uso de teléfonos móviles para adultos na aula de informática no centro cívico. Hai cursos de ofimática, curso básico de teléfono móvil, redes sociais, internet, etc. Si queren anotarse, teñen que facelo ali, En persoa, na planta baixa do Centro Cívico ou si queren poden facelo por teléfono. No 98168629. Tamén convocan cursos de informática para nenos. e xa comenzaron os plazos esta semana e de momento, pois que quedan tan só prazas para os cursos por exemplo, de os nenos de primeiro e segundo de primaria, que son os martes pola tarde, de 4 e cuarta, 5 e quedan dúas plazas. Para os nenos de terceiro e cuarto de primaria quedan aínda seis plazas, mentres que de quinto e sexto de primaria xa está cheo, xa non hai plazas. Se queren anotarse ali mismo en persoa, na planta baixa do centro cívico ou por teléfono no 981 68 eh 981 mellor dito 68, 62, 09, o aula CEMIT de Cerceda Oxe Benres comenzan algunhas das actividades culturais e deportivas nesta nova temporada 2021-2022. Actividades culturais e deportivas que promove o Concello de Cerceda a través da Concellería de Cultura. Precisamente onde tivemos aquí unha conversa coa Concellera Cristina Capelán que nos falaba destas actividades, de cales empezan, como están os foros, as medidas, a situación actual da piscina municipal etcétera, pero tamén de cursos de memoria, talleres de memoria que se van a poñer en breve e tamén da xenda cultural para a, este mes de outubro que agora comeza. Escoitamos o que nos decía de todo isto a Concellera de Cultura. Si sí, é certo que eh, as actividades van a ser mm, prácticamente as mismas que estaba vendo, eh, pero bueno, co tema de que ten que ser menos xente e de aí que a veces tamén eh, en algunhas actividades tivemos que ampliar as quendas. Tamén é certo que se presentaron máis nenos dos dos habituais, a, a xente ten ganas de de actividades e iso tamén é moi bo, pero bueno, por exemplo, kickboxing, patinaxe, tivemos que facer varias quendas porque, bueno, un apolo o número de grupos, pero tamén porque se apuntaron moitos moitos nenos. E os cursillos pois de de natación, de piscina, pois, eh, bueno, tiñamos o, o problema dos vestiarios que, que teñen que estar ao 50%, entón eso limitou un pouquiño a hora de, de programar os cursillos, pero aínda así, eh, bueno, eu creo que eh, o tema da programación que quedou ben distribuída para que puidesen asistir todos os nenos e nenas que, que así o quixeron, e, eh, e penso que en principio que todos están máis ou menos nos, nos cursos que, que querían, vamos. Uh -huh. ou polo menos que sí que entraron nos, nas actividades e nos cursillos que, que quixeron. De todas as ofertadas se realizan todas as actividades, hubo xente suficiente para todas, non? as ofertadas por parte do Concello. Sí, si sí, non, quedou ninguna, non quedou ninguna que tiveramos que anular, nin en principio apuntouse para todas as actividades. Si sí, é certo que ao mellor despois durante o ano, pues, bueno, a xente tamén proba e tamén porque bueno, este ano foi acumulación, ¿no? uh -huh. os nenos, é dicir, se si o ano pasado se anotaban a a baile, pues este ano pois pues, a baile, a patinaxe, piscina, então uh -huh. pois pues, bueno, tamén probarán, pero si sí, é certo que están están todas cobertas. Uh -huh. Ben, pois pues, hai outras actividades, por exemplo, que tamén estábamos pendentes delo, que eran os os talleres de memoria, por exemplo, os diros de memoria que tamén estaban pendentes, vanse a realizar? Donde van a ser? Sí, vanse a, a realizar eh, bueno, xa se estaban eh, a, os anos pasados, os anteriores xa se realizaban eh, estiveranse facendo en, en Rodís, Cerceda e Meirama, só so que bueno a xente de Meirama, pois pues, pouquinho a pouco pois pues, alguna, pois pues, por problemas polo que fose, foi no deixando e as que quedaron decidiron ir a Cerceda entón agora vais a facer en Rodís e en, en Meirama En, perdón, en Cerceda uh -huh. E en Cerceda tamén porque se apuntou máis xente da que tal E hai máis grupo Tuvemos que facer tamén dúas quendas Entón ahora serían eh, dúas horas en Cerceda os martes E eh, unha hora os mércores en, en Rodís Hora e media, perdón uh -huh. En Rodís Ben, son actividades que ainda non están pechadas, sin se, se, se podería seguir anotando alguén. Sí, en esas sí que quedan pouquiñas, eh, pero sobre 4, porque como tivemos que facer en Cerceda, sobre todo, aos dous grupos, eh, pois pues quedan sobre 4 plazas que darían entre as dúas, non quedan moitas, a xente está, e ademais que eh, non so que si sí fixemos foi falar con esa xente que xa estaba participando, e o estaba deseando, verdad? Estaba, <laughs> estaba deseando empezar, sí, eh, eh, Y, pero bueno, eso, ainda poden apuntarse, se alguna persoa quer apuntarse ao tema dos talleres de memoria, ainda pode, ainda pode facelo. Ben, pois pues, é un, unha actividades máis para socializar por parte dos veciños Pero tamén hai outras actividades que mes a mes van anunciando vostedes ao principio de mes que son pois, pues, ciclos culturais, musicais, cine e Xa teñen programado para este vindeiro mes de outubro que comeza mañan Sí, xa está todo programado, Mañan xa irá o que a, a presentación de todas as actividades e tamén eh, mañán tamén se poderán xa apuntar para, bueno, xa o iremos explicando para cada actividade eh, para irse anotando, porque non seguimos co, co, bueno, seguimos apuntando a xente para, para saber os que somos e é verdad que agora o aforo é maior, pero bueno, mm -hmm. nos preferimos seguir co, co tema da inscripción e apuntando a xente para que se sente cada unha no seu sitio e levamos outro control, preferímolo así e, e bueno pois pues eso, mañan se irá todo eso e para apuntarse tamén Siguen apostando por actuacións musicais teatro, cine, esta fin de semana pasada incluso, moita xente acudiu a, por exemplo, o edáculo de Leilía ¿no? o musical Sí, a verdade é que foi un, foi un éxito Eu tamén tive a sorte que tamén puiden estar E a xente marchou moi contenta eh, Si sí, é certo que sempre programamos algún, actividade, algún espectáculo deste estilo Con, bueno, pues, con música en galego E, e a xente gusta E a xente gusta E entón, pois, eh, sí, tivemos o espectáculo Tivemos contacontos eh, tamén e iso será máis ou menos a programación que, que contemos con outubro teremos autocine no, uh -huh. o próximo día 10 de outubro autocine. se si o, si porque... o tempo permite porque... se o tempo permite porque esta é unha película que xa se ven atrasando si sí, ons en galego e para adultos, esta sí que para adultos tivemos xa unha para, para nenos e, e bueno, pois os adultos tamén camenlles gusta o tema do autocine, que de feito a xente que, bueno, que nos para así pola que nos ve e, e nos dice, "Oye, tedes que facer isto tamén para adultos, que a nós tamén nos gusta ir ao cine e é unha unha boa forma." A verdade é que está moi ben montado, ¿non? Porque ti escolitalo desde o coche, que uh -huh. a maioría tiña esa esa idea de ir ao ao, ao autocine e abrir as ventanillas para <laughs> Xa, claro, sí, pero ahora no, ahora é máis moderno, entonces a xente está está moi contenta e gustalle vale tamén o que non pode faltar porque así soe pasar son os contacontos non? para que tamén teña moita demanda non? e os contacontos sí que son o de sempre non un quiño pero eu que se os nenos tamén piden moito é certo que ahora non os estamos a realizar nas bibliotecas polo tema de espazo uh -huh. e non estamos ponendo as merendas pois bueno porque Por a situación exato non é a que era pero aos nenos silles gustando os papás é eh, verdad que nese caso temos que agradecer non porque se si se realizan actividades gusta che que a xente participe e así o fan a pesar de que, bueno, pues tens que estar con mascarilla e ahora no, no inverno, pues tens que ter aberto para ventilación e ao mellor, pois, pero bueno, ainda así a xente participa e, e dá gusto programar actividades. Cambiamos de tema despois de escoitar a Concellera de Cultura e diputada provincial Cristina Capelán falamos da limpeza de residuos da Ribeira do Río Biocalvo a Sociedade de Pesca e Conservación do Río Lengüelle informa de que nos próximos fines de semana este que ven, é dicir, mañán eh, pasado, sábado e domingo e o vindeiro fin de semana 9 e 10 de outubro van a facer unha limpeza de residuos contaminantes no cauce en a Ribeira do Coto do Río Biocalvo tamén invitan a todos os veciños que queran colaborar a poñerse en contacto coa sociedade nos teléfonos 629-8461-89 ou no 696-9830-63 para participar. E senón, tan só que acudan estes días, é dicir, mañán e pasado ás 9 da mañán, o bar Pallas, no Calvario, en Queixas, donde van a partir para facer estas limpezas esta fin de semana e a que ven. Do día 10, despois o día 10, a semana que ven, todos os que villeren a colaborar algún dos días a, con esta asociación invitan a uns pinchos que, dependendo da climatología, se buscará a mellor ubicación. Agradecen xa de antemán a todos a súa colaboración. En canto a ITV Agrícola, le dirlles que comenzaba onte a, ITV de Maquinaria Agrícola aquí en Cerceda, nos aparcamentos do Parque Acuático, e que van a estar ata o próximo día 7 de octubro, é van a estar toda a semana que ven. A horario e pola mañan e pola tarde, e se alguén quere pode pedir cita no 902 30 90 00 ou na página web www.sicitv.com. En canto á renovación do DNI que aínda quedan plazas para o segundo día, o día 20, van a estar os días 19 e 20 aquí en Cerceda deste mes de outubro para renovar o DNI. Quedan algunhas plazas para o día 20, así que se alguén quere pode achegarse á planta baixa da Policía Municipal de Cerceda para reservar día e hora para poder renovar o DNI en Cerceda. Teñen que facelo insistimos de maneira presencial polas mañanas na planta baixa do da casa, casa do Concello nas oficinas da Policía Municipal para que lle den plaza para renovar o DNI en Cerceda os días da 19-20 deste mes de outubro. Por último, como nova local, o Concello de Cerceda súmase a unha campaña solidaria de recollida de fondos para o Cabildo da Palma, illa perxudicada pola erupción do volcán. O Concello de Cerceda súmase a esta campaña para que os veciños de Cerceda teñan que teñan interés en colaborar cunha aportación económica se fai un chamamento que chega dende o Cabildo da Palma onde a prioridade neste o recaudar fondos para demandas concretas sobre todo o aloxamento dos afectados as persoas interesadas poden facelo de diferentes maneiras. Unha delas a través dunha transferencia bancaria co concepto donación volcán, con que vayan a calquera sucursal bancaria e indiquen que queren doar para a Illa da Palma, pois poden facelo directamente e senón a través de Bizum, onde poden facer a donación na pestana donación empregando o código 03747. En canto tempo, para mañán sábado, Galicia, quedamos ca influencia dunha borrasca centrada ao sur de Irlanda que vai enviar unha fronte moi activa ao final do día. Así, mañán, os céus van a estar cobertos con chuvias na mitad de oeste xa pola noite, as precipitacións van a chegar a toda Galicia e serán localmente moi intensas. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentras que as máximas descenderán, polo que quedará unha xornada de pouca oscilación térmica, unhas mínimas de 15 graus, 14, 15 e unhas máximas de 16, 17 É dicir que o vento soprará moderado do sudoeste pola mañán aumentando a forte pola noite e no mar o vento será forte no litoral da Coruña aumentando tamén a final do día a moi forte. Pois con tempo revolto para mañán rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na televisión, Manuel Eirís, na radio Tomás Ramos, en realización en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.